necesidade de repasar o vivido. O de volverás ao pasado, como can volve ao trouxado, expresa a idea de que hai unha forza emocional que nos leva a repasar o vivido, aínda que saibamos que esta viaxe vai a ser amarga e dolorosa. Lourenzo Trasmallo é o redactor orixinal das cartas que miña avoa ateisoraba, a que me deixou en herdanza poucos días antes da súa morte. Todos estes poemas, contos e dibuxos estaban no interior dos mesmos sobres das cartas, en íntima confidencia co resto dos tesouros do cofre da avoa, do peto da súa alma, como dicía ela, do escondedoiro dos seus segredos. Un día, cando xa sentía que a vida se lle escapaba a cachón, entregoumo como quen se desprende do seu máis prezado ben, facéndome prometer que non o abriría ata a súa morte. E logo, foise como vivira, sen querer molestar a ninguén, pedíndome docemente que a deixase marchar cara ao eterno descanso que a bella señora